moi boas. Estamos aquí nunha nova edición de Paquetiños Roleiros aproveitando a chegada de Public Access, a última publicación de The Hills Press, con unha proposta moi interesante. E quería aproveitar a ocasión tamén para falarvos das preventas que teñen en marcha ao longo do mes de abril esta editorial, porque me parecen tres propostas moi interesantes. Antes de que se haya publicado e de que chegue o paquetiño, pues aproveitar para que as coñezades e si vos interesa poder entrar, recibiredes os PDF xa de inmediato e despois o pedido cando remate o período de preventa, que é hasta mediados do mes de maio. Pero antes vamos a falar de Public Access, unha pequena xoia de unha proposta moi concreta con sistema PBTA, con movimentos, con éxitos parciais, que se centra sobre todo na proposta. É algo, un xogo de rol moi específico, con unha proposta concreta que pode dar moito xogo. Como podes ver, a edición, que é o que adoito falar nos paquetiños, é unha tapa blanda en A5 con solapas. As tapas blandas teñen que ter solapas, sempre, senón non teñen consistencia. Non é nada peor que un libro de rol en A5 tapa blanda, que o esteas vendo e que o pousalo na mesa quede así, sabes? Con isto levantado. Iso acaba estropeando. Sabedes que é pequeniño, 72 páxinas. A 19,95, se o mercades en tesoros de la marca, creo que son 18,95 co desconto. O sea que vos vale en calquer momento que facedes calquer outro pedido, metedes para completar pedido e aforrar os gastos de envío e mira, pois ao final vos sale por nada. Ten algúns con suplementos adicionais en PDF, como as cintas Odyssey, que é outra das cuestións que tengo, as mecánicas que teñen, que me parece moi interesante, que investigando cada unha desas misións ou investigacións que te fan, pois se poden atopar unhas cintas que desapareceron. Como vedes, o interior en satinado a toda cor, con unha estética moi retro, tipo anos 70. A estrutura do xogo é sinxela, mirade, chega o que son as mecánicas, son apenas 20 páxinas. Ten 4 momentos, explica a estrutura da amencer, día, atardecer e noite. A mí me recorda moito, supoño que está inspirado Balada Triste de la Ciudad, que estou xogando agora. Está moi inspirado en estas mecánicas e en esta estrutura, non? E as citas Odyssey pues van aparecendo, según se resolven movimentos, poden aparecer citas Odyssey que dan un matiz, un toque diferente ás partidas. Básicamente se trata dos nenos chaveiro, que chaman nenos con chave, que é un termo americano para definir estes nenos que teñen as chaves da súa casa porque os pais sempre están traballando, non están en casa cando volven do cole e tal. Non hai unha traducción moi, vou decir, estética, non? En castelán, descrito por os niños llavero, ou podía ser niños llavero, niños con llave, pero bueno, al final no queda exactamente como concepto anglosasón, non? E son os nenos os que investigan o que sucede. Básicamente se desenvolve nunha localidade que se chama Deep Lake, creo que aparece por aquí, así como benvidos a Deep Lake. Aquí está, welcome to Deep Lake, que é un típico pobo americano donde desapareceu, literalmente desapareceu, TV Odyssey, que era unha televisión local que había, pues, tiña unhas instalacións e esas instalacións desapareceron e a xente de Deep Lake non quere ou non fala nada máis dela, de que simplemente parece ser que hubo un incendio e desapareceu, pero físicamente non está. E hai esas cintas que aparecen que tienen sucesos extraños, tienen ese componente de peli de terror clásica dos 70 que pode dar partidas moi interesantes. Lógicamente, unha temática moi narrativa, con dosis de terror, que empeza como un tema
como unhas partidas con unha temática quizás un máis suaves e despois se vai recrudecendo pouco a pouco. A mí parece unha proposta moi interesante para levar a mesa, para partidas cortas e con terror, vamos, que o teñen todo. Para mí un win-win, prezo económico, manual sin selo de levar, follas de personaxes e das sesións tamén moi útiles. Así que si vos parece interesante, bueno, sabede que xa está en venta, pues deixarei abaixo na descripción o enlace a Tesoros da Marca. Lembrade, de Gilspress agora só vende físico a través de Tesoros da Marca ou tendas, non vende a través da súa web. E na web de Gilspress teredes os PDFs das publicacións que teñan. De verdad que Eduardo é, se non coñecedes, de Tesoros da Marca, é unha persona moi dilixente e en canto faz o pedido, de seguido te habilita na propia web, co acordo que ten con Gilspress, te habilita na web o acceso ao PDF, entras coa túa conta e tes ali os arquivos para descargar. Ademais hai algo moi interesante que me parece moi ben na nova web de Gilspress, que, bueno, tamén o cambio de logo, como vedes aquí no fondo, actualizaron un pouco o logotipo, que volvo atrás, que a web ten algo que me parece que está moi ben, que cando actualizan os arquivos de descarga te chega un correo electrónico avisándote. Porque antes, claro, yo entrabas en unha preventa, despois se actualizaban e se tú non os descargabas, logo sabías e estaban aí, non estaban actualizados. Entón me parece unha moi boa opción para que ti sempre teñas os arquivos arquivados e actualizados. E nada, simplemente non vos vou dar unha última visual para que mirades esos efectos desgastados, esas imaxes así evocadoras dese terror escuro de típicas películas de terror. E vamos a pasar xa as 3 preventas que ahora mismo están activas, como os decía, coa colaboración entre Tesoros da Marca e de Gilspress, en la que as preventas de Gilspress agora se desenvolven en Tesoros da Marca. E a primeira das preventas que os vou ensinar é The Job, outra proposta indie, curiosa, tamén evocadora a un tipo moi específico de xénero, que é o xénero dos atracos, non? Películas como The Italian Job, non la menciona, pero para mí tamén unha referencia moi válida é Reservoir Dogs, por exemplo, no? Ou Ocean's Eleven. Ten un sistema tipo tamén PBTA con tiradas de 2d6, éxitos parciais, e ten unha mecánica que le dá un toque estético, se xoga a mesa, que é que cando se cometen, cando hai consecuencias ou cando hai fallos, se van acumulando dados de 6 que se apilan físicamente. E cando caen, esa pila de dados se pasa a segunda, e cando cae a segunda se pasa a terceira, e cando cae a terceira te trincan no roubo. Isto, se xogades online, pode ter unha traslación se o faz físico, pero claro, é unha pila única para todos os xogadores. Entón non poderías facelo, bueno, tendrías que ir facendo cada un, non? E varias pilas. Pero eso podes facer con un death roll, unha tirada de 5.000, e cando saques a seguinte tirada é a seguinte tirada. Por exemplo, se tiras de 5.000 e sacas 1.300, la siguiente tirada que fase de 1.300, sale 600 de 600, e así hasta que saia un, que cuando cae a pila. E iso ven a representar máis ou menos que en torno ao 10º dado se adoita caer a pila, que é o habitual, Así que eso aporta algo, bueno, porque un pouco de dramatismo, porque tes que facelo como o sisilo de poner o dado, porque se pode caer e tal. Podrías facelo con rolosos típicos de PBTA? Sí, poderías, pero non sería tan ostentoso ou tan curioso, ¿no? Entonces, bueno, pues é un dato.
ti podes coller The Job e comparalo con en ecos disonantes con el atraco, que é o primeiro dos libretos, e podes dicir, podo xogar o mismo? Sí, poderías, simplemente que aquí The Job é un manual en tapa dura, 6x9, de unhas 52 páxinas, que está, creo que recordar que a 24,95, efectivamente, entre esos la marca 23,70 co desconto. Pero bueno, é un pouco é máis caro que o que vos decía antes publicaces, aínda que teña menos páxinas, pero tamén é verdade que é máis grande e é de tapa dura. Tapa dura aparte con ese color así non sei como é, beige, ¿no? Clariño, que a mí me quere recordar moito a as novelas policíacas así antiguas, ¿no? As coleccións estas de novelas policíacas e tal. Ten unha estética, pois vou enseñar unha páxina máis tamén para que veades, no? Ten unha estética moi chula, a mí me gusta moito. Aquí tamén de Express, a ver se decide a que logotipo usa, porque en este xa está o tipo. Pero bueno, aparte da brincadeira. Non vou ensinar moito porque tampouco o manual non ten moito máis, pero bueno, se fai a banda os personaxes non tienen máis que proezas e 4 ocos de inventario, unha pequena descripción. As proezas simplemente dan ventaxas para a hora das accións e os obxetos os podes ir metendo segundo os vayas necesitando. O sea, non tens que empezar con 4 obxetos definidos. O que é interesante é que, claro, como un golpe, o grupo ten un orzamento e ese orzamento se va reducindo según vayas necesitando os obxetos. Entonces, vou buscar por aquí como se define un golpe. Que vedes, aquí están diferentes obxetos con diferentes prezos. E isto, basicamente, como se prepara un golpe. É un informe donde se pone obxeto, objetivo, por este caso sería a Mona Lisa, lugar o Louvre, en París, e orzamento, presupuesto, en castelán, $200.000. Entonces, según vas diciendo obxetos, se va reducindo aquí 200.000. E despois hai 6 complicacións que tienen que estar presentes. Vamos por un exemplo aquí que aparece. Aquí está. Isto sería o plan. Se define, ¿no? Orzamento, que, onde, nombre clave, quen, que son os personaxes que se elixiron, as escenas preliminares, e despois hai 12 escenas donde esas 6... No, perdón. Hai unhas escenas preliminares que son opcionais, que poden dar pé a acumulación na pila de dados, e despois as 6 complicacións ten que estar dentro das 12 escenas que se reparten entre infiltración, despliegue, ejecución e huida. E ya non vos ensino máis porque non vos ensino o libro inteiro. E con isto, pues, o que vas a resultar é nunha narrativa, ¿no? Nunha conversa narrativa onde se desenvolve un golpe ao máis puro estilo películas clásicas dos anos 70, sobre todo esa é a principal referencia. É unha pequena xoia tamén de un xogo por 23,70 ou por 25 euros ao final, se non tivera desconto. Que a súa lectura é moi amena, moi evocadora, enseguida te dá ganas de dirixir porque te estás imaginando como pode ser esa partida. E como PBTA, pues tamén xenera esa, que en ese diálogo, en esa conversa xogando, pues se quedan xenerando diferentes situacións que ao final desembocan, ¿no? Pues unha resolución exitosa ou non, ¿no? Si hai huida ou non hai huida, ou fusida en galego, bueno, a lelo se me pegan os conceptos. No libro hai diferentes propostas de informe de golpe. Este de fondo que tedes, por exemplo, é unha basicamente a estrutura é así, é como un de uso xenérico onde se marcan as complicacións, o nome, o obxectivo e o orzamento. Lóxicamente hai, non sei quantas hai, 6 ou 7, non sei se están aquí marcadas no índice. Crear informes, non sei se veñan por aquí.
Carniform. Y mira, sí, fruta madura, fish and golden chips y recibirás una cornada, mármol como carne y regreso al Alcatraz. Son 5. Eu, ao acabar de ler isto, fixen unha de... non me acordo o nome ahora mismo. Algo nuclear, non me acordo. O asalto a un tren, basicamente. En recordo a miña primeira partida del atraco de Ecos Disonantes, que foi un asalto a un tren. E se fai de xeito moi sinxelo, porque ves que obxecto queres roubar, onde vai a ser o roubo, 6 complicacións e un orzamento máis ou menos, depende do que queras darle ou non darle ou da importancia que poda ter ou non poda ter, ou o difícil ou sinxelo que pode ser acceder a ese obxectivo. E xa tes montada un informe. Logo, o que te van a acelerar a partida son os propios xogadores na preparación do plan. Porque como te van a dar 12 escenas, con esas ti depois traballas como narrador. O sea que me parece unha proposta moi interesante, divertida para partidas cortas, porque se prepara o plan rápido e as escenas por como están acotadas. Basicamente con iso podes resolver rapidamente unha partida e facer unha vocación a esas películas que tanto nos gustan, ou polo menos no meu caso que nos evocan esas pelis como Ocean's Eleven ou The Italian Job, sobre todo, ¿no? Hai aquí varias referencias, creo que os pongo ao principio, para que mirades, ¿no? La Jungla de Asfalto, Top Capi, Apocalipsis War... Bueno, estos son os xogos Fiasco, Dread, Tencades, Apocalipsis War, Leverage e Honey Haste. Este último non o coñezo, ni Leverage, los demás así. E películas, La Jungla de Asfalto, Top Capi, El secreto de Thomas Crown, Ocean's Eleven, Italian Job, Plan Oculto, Origen, tamén. Ahora me ves, tamén con... ¿no? Que podes darlle un perfil diferente, ¿no? Porque Ahora me ves ten o componente da marcha e tal. La suerte de Logan, Baby Driver, Lupin, unha serie moi recomendable, Lupin, Caleidoscopio. Fáltame eso, Reservoir Dogs. Traducción e edición de Víctor Romero, corrección de Íñigo Martínez e maquetación de Reik. Estos son os participantes na edición de Hills Press. Así que, xa sabedes, está en preventa. Si a solicitades agora antes da data, creo que era mediados de mayo, a ver se lo tengo por aquí. Non me aparece, empezou o 4 de abril, creo que 15 de maio cando remata. E cando 16 de maio, o 16 de maio remate, se supone que xa tendrá Eduardo os manuais físicos para poder enviálos. Así que si queredes aproveitar, pues mira, publicades e The Job e xa tedes casi o pagado o paquete, sin ter gastos de envío. Ahora vamos a falar de 2 preventas máis. Está moi ben que lance as 3 preventas xuntas, especialmente por eso, porque se ti queres pedir as xuntas para aforrar gastos de envío, as pides, queres pedir por separado, bueno, pues te esperas, tes un plazo relativamente corto. La verdad que a preventa en este caso é máis pa o ansia que quiera ver o PDF que outra cousa, porque ao final o 16 de maio tes en físico. Así que nada, pero me parece moi interesante. Por exemplo, The Job, eu son de ler moito en PDF, despois o manual, a mí gusta telo en físico máis para consultas ou en partida ou para poner notas con papelitos e tal, que por outra cosa. A mí gusta traballar moito con PDF. Así que vamos a pasar ao segundo dos produtos, un xogo de rol para min moi agardado e que por fin vamos a poder ter, que se trata de Wicked Ones. Espero que non vos dé toque que o PDF pixe un pouco o logo, pero quería deixalo ben grande para que o miredes. Wicked Ones é unha proposta de Forge in the Dark. Sabedes que Forge in the Dark é un sistema que está como moi mecanizado. Entonces eso xa vos advirto que vos va a salir un manual de casi 400 páxinas. Pero ao final, si xa tes experiencia con Forge in the Dark, vas a entrar rapidamente. Si non,
tes que ter unha porta de entrada e un proceso de asimilación de como se proponen os Forces in the Dark e terás que adaptarte. E que ten de diferente a Wicked Ones a outros Forces in the Dark como Blaze in the Dark, Path of Blades ou outros tantos que teñen saído como, bueno, ahora se me Escoria e Vileza, por exemplo, que sacou no Sorol, ou se me foi o nome do outro que publicou The Scale Express, Cyberpunk. Bueno, xa me sairá. Pero bueno, o mismo tipo de proposta, libretos con mecánicas de xogada ou de entre misión e misión donde se resolve a banda. E cal é a temática de Wicked Ones? Que os personaxes son os bichos das cavernas, das mazmorras. Entonces, o proceso de partida son esos monstruos que podes elixir cuáles son, ¿no? Pues poden ser orcos, poden ser kobolds, como teñen misións, como se relacionan coas diferentes faccións, que é algo que tamén é moi típico en Force in the Dark, as relacións que vas tendo coas faccións xenera moitas situacións. E depois hai unha fase na que primeiro, inicialmente, construes o teu dungeon e despois vas desenvolvendo, non? E a mí me gusta moitísimo a fase inicial na que a través dunha imaxe, hai varios exemplos no manual, a afición sacou varios, pero directamente podes ti desenvolver, non? Un lugar onde se desenvolve, pues, unha cidade subterránea chea de estalactitas e estalamitas e un lago central, por exemplo, non? Ou un gran prado con un río polo medio que divide dúas poboacións enfrentadas. E aí tens que traballar previamente en configurar diferentes faccións e onde va a estar o teu dungeon, a tua mazmorra. E a partir de aí se empeza a xerar as situacións e a evolución das partidas. A mí eu xoguei unha media campaña, unhas sesións de Wicked Ones e próximamente tamén empezaré unha nova e me parece apaixonante a proposta, sobre todo porque está xogando como do outro lado habitual, non? A maquetación está ben chula. Bueno, o prezo, antes de nada, 49,95, 47,45 en Tesoros de la Marca co seu desconto habitual. Encuadernación en tapa dura, cosida e pegada, barrizado ou ben portada e contraportada, marca páxinas de tela que a min chama de mesibarita, pero cada vez o valoro máis, en un formato de 170 por 240. É un prezo bastante acaído a calidade do produto que se trae. Toda a maquetación interior en color, ten a estética das imaxes é tipo esta que vos mirades aquí, como un deseño así máis anguloso, con moito trazo grueso. E ten, bueno, pues as diferentes seccións, a unha columna. Me gusta moito a maquetación, os bordes e o fondo do cor. E algo moi importante en un Force Dark, mira, estas son as típicas imaxes, a ver, onde están, os entornos, non vedes? Este pode ser un, o sea, dous, non? Así, non sei que non teño doble páxina. E entonces, sobre esto traballas para depois ir poniendo, vedes aquí, as diferentes faccións. E o que vos decía que é moi importante en este tipo de manuais, bueno, isto aquí ven exemplos para que vos podades facer a mazmorra e ter, se non controles de diseño, bueno, pues ten aquí diferentes exemplos. Si traballes en digital, eu non saquei isto, non sei se se pode sacar, pero se non, con Inkscape realmente podría sacar cada un dos
destes elementos para poder despois copiar e pegalos e facelos, non? Pero bueno, se non tedes múltiples aplicacións para poder facer daños. Lo que vos quería dar aquí era este, o glosario, o índice por palabras, que se chama aquí, ¿no? Que si tú quieres buscar algún concepto en concreto, por exemplo, clérigo, eu quero saber, quero buscar algo sobre o clérigo, e claro, que parte estaba do manual e tal. Entonces vas aquí e ten página 325, ¿no? O pinchas e te leva. E vestes aquí o clérigo, ¿no ves? Entonces, para a hora de buscar é moi práctico nos Force in the Dark. O sea, é práctico en calquera das circunstancias, pero para Force in the Dark é moitísimo mellor, porque ten certo, non sei como dicilo, por lo menos eu nos manuais de Force in the Dark ten certo desorden, porque te fala de mecánicas que a mellor que están relacionadas co libreto, entón está na zona dos libretos, e tú vas a buscar pues, donde pensas que pode ser as mecánicas e aí non menciona. Entonces hai conceptos como, por exemplo, un pacto que igual aparece en diferentes sitios, pero bueno, en este caso eu estou mirando aquí pactos ou pactos oscuros, ¿no? E por exemplo, os pactos oscuros están na página 59, pero o pacto está na 349. Son secciones totalmente diferentes. Entonces, ter este índice que vedes que é bastante extenso, ¿no? 1, 2, 3, 4 páxinas. Te axuda. Probablemente vayas a buscar unha e non este. Eso pasa moito. Pero bueno, adoita estar a maioría. E hai unha cousa que non comentei nos anteriores, pero sobre todo nos Force in the Dark, é unha cousa que non que me disguste, sino que non me gusta. Nos Force in the Dark, e pasa moito tamén nos PBTAs, que no propio manual non estén os libretos. Porque vale, moi ben, de Gilspress ten a súa página web donde podes descargalos, donde fiches o pedido e descargas os arquivos, ou ti mesmo descargas os arquivos, os guardas no teu computador. Pero e que pasa se perdes esos arquivos digitais? Tamén podes dicir, que pasa se perdes o arquivo físico, ¿no? Claro, lógicamente, por eso tens un respaldo, ¿no? Pero que eu teño un manual físico e non teño os libretos e o manual me este falando dos libretos que non están físicamente no manual, é algo que a min non me casa. E é unha mala costumbre. É como se tiveras o manual de la llamada de Cthulhu e de súpeto non hai a ficha. E a ficha tens que descargar na página de Chaosium. Non tería sentido ningún, non? Pois, por que se fai en este tipo de manuais? A mí é algo que me chama moito a atención, porque tampouco é tanto. Aunque, bueno, a ver, cuidado, porque en Bath of Blaze casi compone outro libro, non? Bueno, falamos de Broken Tales, que tes que mercalas aparte, eso xa é manda truco, pero bueno. En fin, que Wicked Ones, se non o coñecedes, pensade na proposta que vos dixen, que é non lle teñades medo aos Force in the Dark. Eso sí, o grupo ten que estar comprometido, que non sea o típico grupo que está agardando a que todo yo diga o director, porque non, o grupo aquí se tiene que comprometer cada quen co seu personaxe, co súa sección dentro da mazmorra, da propia iniciativa de como queren desenvolvelo. Os xogadores tienen que dar ideas ao director para poder ser as diferentes situacións. E non lle teñades medo a que tenga case que 400 páxinas, porque xa vos digo que non é un libro que haya que ler as 386 páxinas para entendelo, e moitas mecánicas, se xa xogachedes a Force in the Dark, vos sonarán e as teredes perfectamente asimiladas. E esta é a segunda das 3 preventas que ten neste momento de Gilspress habilitadas en Tesoros de la Marca. E vamos a ir coa última, que é unha conclusión dunha triloxía, e por fin temos en castelán Trophy Gold, o terceiro das propostas. Aquí vos teño as dúas previas, Trophy Dark,
a mí o que me encanta. Trophy Loom, que é como un escenario de campaña para Trophy Gold ou para calquera outro dos xogos de fantasía que querades. E Trophy Gold, bueno, ten o mismo tipo de calidades, non? Tapa dura, en formato, isto creo que 6x9, sí, con esta encuadernación, creo que se chama holandesa, non? Que é tela, con marcapáxinas de tela, no sé, neste caso verde, supoño que a de Trophy Gold será dorada, e conformará esta triloxía. Unha mágoa que fora salido así aos poucos, porque na edición original hai como unha caixa onde encaixan os tres. É verdade que tamén mellor así, porque Trophy Dark lo tuvemos hai... cantos xa? 2 anos? Trophy Loom saliu a primeiro a mediados, creo que do ano pasado, e agora temos Trophy Gold. Trophy Dark lo tivemos antes incluso que a edición original, o sea que iso é un privilexio. E ao final o da caixa, bueno, pues, caprichitos. Eu teño aí, dende hai tempo, un plafón para facerlle unha caixiña a isto e igual me atrevo. O que pasa que creo que o adhesivo borrador, bueno, teño que compoñelo para ver como poder facelo. A ver se igual consigo replicar o deseño original. Trophy Gold é un manual de 250 páxinas coas mecánicas non all-in, non tiven ocasión ainda de leelo, pero non é a proposta de xogar a perder que temos en Trophy Dark. É un manual de fantasía. Podemos xogar podemos adaptar diferentes módulos de outras propostas de fantasía a Trophy Gold perfectamente. Si non, temos Trophy Loom, un escenario de campaña para esta proposta. A mí, xa vos digo, Trophy Dark me gusta bastante por a proposta e a narrativa de xogar a perder, que a mí me gusta, me sinto máis cómodo, pero bueno, non le faría oscos a Trophy Gold, porque non é o clásico regulamento de fantasía. Ten os seus oráculos e ten, bueno, pues, cosas moi interesantes, non? Ten, ves, como en Trophy Dark, moi poca carga de reglas, porque chega hasta a páxina 43 e a partir de aí o que son incursións. E hai aquí, a partir da páxina 148, é un dungeon con todos os seus niveis. Non sei se había máis, é o último. O sea, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 incursións, do cales unha bueno, me saldrá un dungeon. Creo lembrar, non me acordo se era en Trophy Loom ou en Trophy Dark, que había algunha incursión de Gold. Agora xa me pillades. De todas formas, tamén fazer unha incursión propia. Quería recordar que en Trophy Dark había algunha... Igual estou trabucado, non vos quero agora confundir. Pero vamos, que ademais está o que vos digo, que se poda dar perfectamente un módulo de outro sistema a Trophy Gold e xogalo. Por fin se completa a triloxía de Jesse Ross. É un xogo de rol ou unha triloxía de rol moi agardada, foi moi querida, a preventa original tivo moito éxito e moita sona, e por fin temos completada en castelán, que está moi ben. Non vos dixen o prezo, son 39,95, que é o mesmo prezo, creo recordar, que os dous anteriores, non? Xusto, 39,95. Algo bastante a destacar, porque, como os decía, Trophy Dark saliu hai como cosa de 2 anos e o tema da evolución dos prezos e os costos dos materiais se viu disparando, e conseguir mantenerlo en 39,95, 37,95
no caso de que o collades en Tesoros de la Marca, está moi ben. Tedes agora unha combinación de uns 120 euros dentro destes 4 produtos que vos ensinei, que podedes combinar como queirades para que, ou se pedides en Tesoros, xa vos aforredes os gastos de envío e os teñades a un prezo asequible. Si pola contra sodes máis de agardar a telo físico ou agardar a que vos tedes unha tenda de referencia donde poda ter, pedídello e que vos traigan, non tedes por que facer compra online, aínda que vos, como sabedes, ou se non o sabedes, vos lo digo, eu vivo nunha localidade pequena de apenas 11 ou 12 mil habitantes, preto dunha cidade, como é Vigo, pero onde non hai librerías de referencia sobre rol. Hai algunha en Vigo, pero que hai tenen rol, pero vamos, non é nada destacable porque só ides a topar mainstream e se pregunto por Trophy Dark van a mirar con cara de que me estás contando. Así que, bueno, pues nas grandes cidades podes ter vosas tendas de referencia e vos dou na hora boa por elo e seguro que vos o tendeiro vos podes gestionar estos pedidos e se non, pues que se poña en contacto con The Hills Press e seguro que les pode suministrar o material sin ningún tipo de problema. Así que nada, non me estendo máis, que claro, sei 4 produtos me estirei un poquiño, pero a verdade é que levaba tempo con ganas de falarvos de estas cousillas que van pasando. Estamos en unha situación un poquiño convulsa, eu particularmente a nivel persoal, por cuestións laborais e persoais e tal, pero tamén o mundo do rolo noto que está en un cambio, non sei se é simplemente por vasos comunicantes, ¿no? Entre a miña vida persoal, pero me da a sensación de que estamos en unha situación de cambio de paradigmas en cuanto a rolo, porque vivimos dunha época dourada onde saían preventas e o petaban e todos estamos super entusiasmados e montábamos un montón de canles de rol porque queríamos difundir a nosa afición, ou polo menos esa era a intención naqueles canles onde eu xogo e se transmiten as partidas, que é brindar o que buscábamos de outros, non? E que non atopábamos, que é que nos falen de xogos de rol que non sean os típicos mainstream. E agora dame a sensación de que estamos en unha situación de baixada de curva. Chegamos a un punto de inflexión onde a cousa agora está máis normalizada, onde se está facendo bastante criba e donde se consentiron determinadas cuestións que marcaron un punto aparte e que provocou que moitas cosas mudaran. Afortunadamente The Hills Press nos sigue traendo estas xoias. Están esos cantos de serea de que próximamente pues deixarán de publicar, pero a verdade é que teñen unha cola de produtos a sacar que me parecen moi interesantes. É evidente que sabedes que eu teño moita afinidade con esta editorial, non só porque sea galega, que tampouco é relevante en si mesmo, sino, bueno, porque Víctor me parece unha persoa que ten uns gustos moi parecidos aos meus e entonces me consigue ou me facilita unha serie de xogos de rol que a mí me apasionan e me fan pasar moi bons momentos, non? Se vos lo dixen pero alguna vez, pero eu descubrín The Hills Press a través de Ecos Disonantes e deume moita mágoa non ter participado en alguna preventa ou algún mecenazgo, mellor dito, anterior a The Hills Press, pero cando vin o cariño con que se publicou Ecos Disonantes e o diferente que foi un xogo que a mí me fixo cambiar moitos conceptos que tiña do rol, que me pareceu que cualquier outra proposta que fora traendo seguramente tiña cuestións interesantes. Ten publicado cousas que a mí me atraen menos, pero sempre me parece que ten o punto de vista de buscarlle unha volta a esos xogos que son especialmente diferentes, non? E que as grandes editoriais pues, probablemente non saquen. Ainda que ahora vemos que, por exemplo, Devir
ten esa línea de cines e parece que está sacando cousiñas como Broken Tales diferentes, non? Pero bueno, eu creo que está ben que haya variedade, aunque tamén que haya criba, porque se cometieron moitas, ou se non iba a decir se perpetraron, no, pero sucederon moitos feitos que o mellor a afición lles disgustou bastante, non? Entonces, bueno, pues que ao final queden os mellores e isto que vos presentei hoxe para min é do mellor que se pode ter en mesa para xogar o rol. Espero que coincidades conmigo e se non coincidides, pues bueno, me parece perfecto porque esta afición é moi variada e a quien le guste mazmorrear moi ben, a quien le guste non rolear e xogar máis estratégico me parece perfecto e o que quiera facerse unha película falando cos seus amigos me parece estupendo, que me invita a mí en eses últimos que son os que máis me gustan. En fin, non me enrollo máis, pero tiña moitas ganas de soltar moitas cousas que tiña dentro, moi poucos chegaredes hasta aquí. Se chegades hasta aquí, poñédome nos comentarios, porque probablemente non cheque nadie ou casi nadie, pero teredes un lugar no meu corazonciño. Nada máis, vémonos nun seguinte vídeo. Lembrade, nos vemos nas mesas ou se non nas pantallas. Un saúdo.